Saludos, bienvenidos. Cachamuiña estrena su nueva pasarela. Sustituye a la anterior con un mantenimiento menor y con mejor integración en el entorno natural del embalse. La nueva área de partos del Hospital Materno Infantil de Ourense celebra su primer nacimiento en unas instalaciones renovadas y Cáritas ha instalado en diferentes puntos de la ciudad varios contenedores destinados a la recogida de prendas textiles que después serán clasificadas, reutilizadas o recicladas, generando empleo para personas en situación o riesgo de exclusión social. Esta mañá inaugurábase a nova pasarela de Cachamuiña. Trátase dunha estrutura metálica prefabricada que elimina barreiras e garante un paso seguro. Ademais, permite a integración no entorno. É a nova pasarela de Cachamuiña, unha infraestructura que substitúe a anterior, pondo fin aos problemas de accesibilidade que presentaba. Aproveitamos para facer unha actuación singular, unha actuación moi importante en donde, por suposto, garantizamos esa accesibilidade cunha pasarela diseñada para tal fin, pero ademais intentamos buscar tamén o entronque co entorno, porque estamos nun entorno natural e, por tanto, é esencial ese entronque co entorno que nos fai que, efectivamente, non chirríe a pasarela e se camufle perfectamente ou se adapte perfectamente a este entorno. Conseguimos, además da accesibilidade, outras prestacións como poder convertirse en miradoiro sobre o río Loña, neste caso a integración do río Loña aquí na cola do embalse e sobre o encoro. Ademais, as obras complementarias fixeron que a accesibilidade se prolongara con sendeiros tanto a un lado como outro da pasarela que fan plenamente accesible. Este é un espazo que xestiona a Deputación de Ourense, no que se atopa un área para os máis pequenos da casa, unha zona de calistenia, o Parque da Igualdade, un parking e mesmo iniciativas privadas como as cabañas. A nova pasarela ven completar todo isto. Tamén está proxectada no entorno a reforma do parque infantil. Un día importante, cumplimos cunha débeda cos ciudadanos, facemos plenamente accesible este encoro a todo o mundo e seguimos mellorando un entorno que, insisto, dá satisfacción a miles de persoas cada ano e convertímoslo nun reclamo máis. Estamos na entrada da Ribeira Sacra, estamos nun entorno, por lo tanto, que visitan por esa carretera, vais a San Estevo e, por lo tanto, aquí pasan miles de persoas ao ano. Un pouco antes temos o desvío ao parque acuático, onde o ano pasado tuvemos casi 100.000 usuarios. En definitiva, creo que é unha aposta moi clara da Deputación para dotar de servicios aos veciños de toda esta área metropolitana que conforman máis de 130.000 persoas. A pequena Patricia foi a primeira bebé nacida na nova área de partos do Hospital Materno Infantil. A súa nai estreaba as instalacións. Patricia é a primeira nena nacida na nova área de partos do Hospital Materno Infantil de Ourense. É filla de José e Lidia, a súa segunda filla, unha parella que vive en Maside. Lo vives diferente. Yo en el materno estaba en una habitación de 4 paredes siniestra, parecía más un manicomio que un paritorio, o llámalo como quieras. Ahí pues no, ahí ves la calle, ves que a lo mejor las vistas pues dices tú es un cacho de piedra o pues lo que te toca por ver, pero estás viendo luz, ves el sol, ves las nubes o lo que sea que te cuelgue. Yo ayer tuve un día perfectísimo y pues cambia mucho. Muchísimo mejor adaptado, mejor condición, tanto de luz, de climatización, aire acondicionado, ventiladores, están más atentos a ti, más, o sea, los ves constantes, está todo más agrupado, más céntrico, tienes todo más a mano, más fácil. O nacemento coincidiu coa fase final do traslado dos servizos ás novas instalacións, un proceso que comezaba o pasado martes. Un equipo formado por uns 50 profesionais do Chúo completou o traslado, destacando que non se produciu ningunha incidencia. Hai que destacar que non ha habido absolutamente ninguna incidencia en el traslado. Todos los traslados estuvieron asegurados con la presencia física al lado de los pacientes de un pediatra, de al menos una enfermera y de un profesional, de un médico especialista en obstetricia y ginecología. Han participado más de 30 profesionales del área de enfermería, 17 médicos, además de
cuerpo de celadores, todos los componentes de electrofisiología, mantenimiento, etcétera, etcétera, que han contribuido a que, como ha ocurrido en otras veces, pues el traslado pudiera desarrollarse sin incidencias a las nuevas instalaciones recientemente habilitadas. As novas instalacións inclúen un paritorio, un quirófano e 5 salas de dilatación independentes. O Partido Socialista reclama que o Executivo de Jácome devolva a Molinera o seu sentido inicial e que poña en marcha un programa anual chamado Ourense Innova. O Grupo Socialista do Concello de Ourense defenderá no vindeiro pleno ordinario de agosto unha iniciativa para instar o Goberno municipal a descartar o uso do edificio de la Molinera como sede de novas dependencias administrativas e que se retome o proxecto inicial sobre o mesmo como espazo para a innovación, a tecnoloxía, o emprendemento e a participación social, adaptando os retos actuais e apostando por unha programación útil e aberta á veciñanza. A creación deste centro de coñecemento foi unha iniciativa do Executivo bipartito do PSOE e o BNG, que xurdiu durante o mandato 2007-2011 e recollía a reivindicación veciñal de recuperar para uso público as antigas instalacións da empresa panificadora do mesmo nome. O proxecto, financiado polo Ministerio de Industria, pretendía reproducir en Ourense unha tipoloxía de propostas que naquela altura se estaba a desenvolver noutras partes de España e a nivel internacional e que baixo denominacións diversas se concebían xenéricamente como centros de innovación social. En 2019, o actual alcalde Gonzalo Pérez Jácome acordaba converter o espazo ocupado pola Molinera en sede do futuro Centro de Intelixencia Artificial e trasladar as instalacións do primeiro a outro emprazamento, algo que provocou o rexeitamento de todos os partidos da oposición. O Centro de Intelixencia Artificial rematou pechando. Agora as e os socialistas tamén reclaman que o Executivo local non só devolva a este espazo o seu obxectivo inicial, senón que poña en marcha o programa anual baixo o nome Ourense Innova, un programa que inclúa formación práctica en competencias digitais e novos oficios, talleres interxeracionais e actividades para mozos e mozas creadoras, apoio a iniciativas cidadás que melloren a cidade, un espazo estable de coworking para emprendedores e profesionais locais, actividades en colaboración con centros educativos, universidades e colectivos sociais. Cáritas ha instalado en diferentes puntos de la ciudad varios contenedores destinados a la recogida de prendas textiles que después serán clasificadas, reutilizadas o recicladas, generando así también empleo para personas en situación o riesgo de exclusión social. Son los contenedores blancos. Cáritas Ourense, en colaboración con la empresa de Economía Social, Servicios Comerciales de Inserción Laboral, promovida por Cáritas TUI Vigo, ha iniciado la instalación de contenedores blancos en distintos puntos de la ciudad. Esta acción forma parte de un proyecto conjunto para fomentar la recogida solidaria de ropa usada con fines sociales y medioambientales. Los nuevos contenedores de color blanco y fácilmente identificables están destinados a la recogida de prendas textiles que posteriormente serán clasificadas, reutilizadas o recicladas, generando empleo para personas en situación o riesgo de exclusión social. Este proyecto no solo promueve la economía circular, también refuerza el compromiso de Cáritas con la inclusión sociolaboral y la sostenibilidad. Con esta iniciativa, Ourense se suma a la red de ciudades gallegas que apuestan por un modelo de gestión de residuos textiles con impacto social positivo. La ciudadanía podrá colaborar depositando su ropa en estos nuevos contenedores, contribuyendo así a un consumo más responsable y solidario. Más de 1.500 efectivos luchan contra el fuego en la provincia de Ourense. A mediados de agosto, la Operación Centinela desplegará también 20 patrullas de militares en los montes de la provincia para luchar contra los incendios.
La provincia de Ourense está inmersa en plena temporada alta de incendios y actualmente hay movilizados 1.526 efectivos entre Xunta, concellos y Estado. En la segunda quincena de agosto, a este amplio dispositivo se sumarán, como cada año, militares que vigilarán los montes. Este contingente de militares se marca dentro de la Operación Centinela. De las 35 patrullas que se desplegarán en Galicia, la mayoría de ellas, 20, estarán en Ourense, 5 más que el pasado verano, mientras que habrá 5 patrullas en cada una de las otras 3 provincias. Estas 20 patrullas militares realizarán actuaciones en las zonas de Ribeiro Arenteiro, A Limia, Valdeorras, Tribes y Berín Viana entre el 15 de agosto y el 30 de septiembre. Este año contarán con nuevos vehículos todoterreno, así como con dispositivos de comunicación y geolocalización, cámaras térmicas y prismáticos especiales, entre otras tecnologías. El coste total de esta operación asciende a los 550.000 euros, 50.000 euros más que en la campaña de 2024 debido al aumento de efectivos. Además de los 1.526 efectivos ya movilizados contra el fuego y las 20 patrullas que se sumarán en la provincia, hay que añadir medios técnicos instalados por la Xunta, como 12 torres de vigilancia y 69 cámaras repartidas en distintos puntos de la geografía provincial. O enoturismo preséntase como unha das modalidades con maior crecemento a nivel mundial. Representa unha grande oportunidade para Ourense tanto pola súa riqueza patrimonial como polas súas 4 denominacións de orixe. Adega Terriña forma parte dos 53 proxectos beneficiarios das axudas da Xunta para iniciativas enoturísticas cun investimento global de 5,5 millóns de euros procedentes dos fondos Next Generation. Esas achegas permitiron implementar melloras como novas salas de cata, percorridos guiados ou sinalización digital. A Xunta vai convocar no último trimestre do ano unha nova liña de axudas dotada con 3,5 millóns de euros que se convocará no ese último trimestre destinada a promover a mobilidade sostible no ámbito do enoturismo, co apoio á compra de bicicletas, patinetes eléctricos, instalación de puntos de recarga, entre outros. Esta proposta insírese no Plan Territorial de Enoturismo de Galicia 2023-2025, que inclúe 3 accións de cohesión territorial impulsadas nos últimos anos para o sector que están a contribuir á creación de novos establecementos turísticos e o desenvolvemento de proxectos como a propia Terriña. O enoturismo preséntase como unha das modalidades con maior crecemento a nivel mundial, o que representa unha grande oportunidade para Galicia, tanto pola súa riqueza patrimonial como polas súas 5 denominacións de orixe. Consolidar este tipo de enoturismo ten por obxectivo fixar poboación, xerar riqueza e crear emprego cualificado no rural. Esta mañá presentábase unha nova edición do Festival Xoldra de Aguiar. O 13 de setembro celebrarase no Concello de Pereiro de Aguiar a terceira edición da Xoldra de Aguiar, unha festa que ten como principal obxectivo a posta en valor do rural coa cultura das festas populares como instrumento catalizador dun evento musical durante o día, desde a sesión vermú ata a noite, ademais de contar con programación infantil. Abriremos portas 8 da tarde, teremos nese momento o Pablo Estévez, o mago ourensán, pois estará pois facendo a delicia dos máis pequenos, xa non só dos máis pequenos, sino ao final falamos que sempre dirixido a un público familiar. Nestas 2 edicións anteriores, toda esa programación que en principio iba para os máis cativos, ao final a disfrutaron tanto os pais como os nenos, casi ao mesmo nivel, incluso en algúns puntos máis. E despois tocará a agrupación musical da Limia, que é unha agrupación musical que ten sede no Concello de Xinzo de Limia, pero que hai alumnos de diferentes concellos e que o que fan é unha reunión de uns 30 músicos encima do escenario que en formato banda de música de toda a vida farán un repaso de grandes clásicos do rock tocando con esa instrumentación, digamos, máis de banda municipal que chamamos aquí, non? De toda a vida. A seguinte actuación será a de Milladoiro, o prato forte, que chega coa xira do seu 45 aniversario. E como en Galicia non hai festas sen gastronomía, tamén haberá pulpeira.
Este modelo de evento pon en valor a tradición das festas populares nun entorno rural. A ambientación e decoración do evento pretende evocar esas festas en grandes estruturas, pondo en valor o patrimonio natural e etnográfico do concello. O tratarse dun evento diurno case na súa total duración, evítase tamén reducir significativamente a contaminación luminosa e acústica. O Ourense Film Festival presenta Roteiros de Cine, unha iniciativa para coñecer os principais escenarios de cine da provincia. O proxecto ten como obxectivo poñer en valor determinadas paisaxes naturais da provincia e contrastar o que se mostra nas rodaxes coa realidade. O Ourense Film Festival, en colaboración coa Deputación de Ourense, achegará a todas as persoas interesadas os principais escenarios de cine que serviron de rodaxe na provincia de Ourense. Haberá 3 roteiros que percorrerán as localizacións máis emblemáticas utilizadas no cine e na televisión nos últimos anos na provincia. Ourense, Pazos, Moldes, o 29 de setembro, Esgos, Allariz, Celanova, o 1 de outubro, e San Clodio, Ribadavia, Melón, o 3 de outubro. Nestas rutas percorreránse os espazos de rodaxe utilizados por moitas produtoras nos últimos anos. A provincia ten multitude de paisaxes, povos e monumentos históricos que a converteron nun escenario natural para numerosas películas e tamén series. Estas excursións, organizadas para promover a participación da xente de carácter dinámico, divertido e lúdico, perseguen explicar as diferenzas que poden resultar entre as rodaxes e a realidade, resaltando tamén a importancia de determinadas imaxes naturais. O encontro será ás 9:30 da mañá na exposición do OUF que haberá no Centro Cultural Marcos Valcárcel e a saída da ruta realizarase ás 10 desde Alameda. Percorreránse os principais rincóns de cine que serviron como set para un gran número de películas que se rodaron na provincia ao longo do tempo, cunha parada para xantar e regresar a Ourense xa pola tarde. A provincia conta con moitos motivos para ser explorada e enamorarse, sendo os roteiros de cine un máis desa longa lista, consolidando o amparo do OUF, un paquete moi atractivo para que a provincia poida ser visitada polos aficionados da sétima arte. Deste xeito, contarán coa posibilidade de saciar a curiosidade sobre os lugares que contemplaron na pantalla grande e onde no seu momento foron recreadas algunhas historias que forman parte do cine rodado en Ourense. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Nos vamos, volvemos mañana con más noticias ourense.